momento ou outro aparecerán nas imaxes a través da pantalla da Televisión de Galicia. Aí vemos aos primeiros. Francisco Javier González Pérez, que estará co dedo no gol. Gol! Remata o partido. A retransmisión da Liga do Deportivo foi un dos cumes da nosa televisión. É a festa do fútbol galego. Desde o minuto 1, o compromiso da Televisión de Galicia cos principais equipos do país foi irrenunciable. A finais dos 80, a muller comezaba a ter máis presenza no deporte e tamén na televisión dos galegos. Daquela o Liceo era o noso embaixador deportivo. Conquistaba títulos en España, en Europa. Alí estaban as nosas cámaras, os nosos narradores. Campeón da Copa de Europa de Hóckey a patín. Ese principio viuse correspondido pola positiva resposta da audiencia galega. Que opina dos deportes na televisión? Na televisión fenómenos, e sobre todo se era na televisión galega. Na galega moi ben, moitos. Que é un dos mellores programas que fai Televisión en Galicia. Daquel albor ven un programa, En Xogo, agora un corentón de Bover, que conta puntualmente cada semana o sobranceiro dos equipos galegos. Hola, que tal? Saúdos, boa noite. A finais dos 80 hai unha operación clave que vai meter o galego nos fogares na noite dos sábados. A Liga, a futura Liga das Estrelas, pasa a ser da Televisión de Galicia. Cos mellores partidos, cos nosos goles, cos xogadores de lenda. Televisar os principais eventos que tiveron lugar en Galicia foi substantivo para a nosa televisión. Xa desde o principio, co Mundial de Hóckey na Coruña. Como campeona do mundo de Hóckey a patín. Segundos, aí está o canonazo. Na saída desde Vigo, da volta ao mundo a vela. Ao mundo a vela 2005-2006. Nos campeonatos de Europa de piragüismo, disciplina onde somos de sempre unha potencia. Ese mesmo 2007 marcará unha nova etapa na Televisión de Galicia. Nace a segunda canle, unha emisión íntegra de deportes na fin de semana. Contedor perfecto para os nosos equipos. A pelota de Gallo para Omar Serif. Para as diferentes disciplinas. E agora mesmo, este home que entra levanta os brazos, acompañando os éxitos dos nosos campións. Javi Gómez Noya fai historia, convértese no mellor triatleta de todos os tempos. E aí está Jorge Prado, campeón do mundo. Campeón do mundo, Jorge Prado. E cunha especial atención ao deporte feminino e os seus momentos de gloria. Así contamos a transformación do Burela Pescados Rubén nun auténtico mito. Tamén escoltamos desde o Santuario da Sangriña o Atlético Guardés ata o Cumio. Primeira vez na súa historia. E aínda disfrutamos da imaxe. E chegamos ata hoxe, cun deporte máis diverso que ten espazo aquí para ser visto. Chega o primeiro punto. Un radar que segue os mellores deportistas que cada 4 anos teñen unha cita coas urnas olímpicas. Os Xogos Paralímpicos son a culminación a unha carreira. Que conta con retransmisións de calidade. O gran camiño. Pois aí temos e que volve ter a liga de máis alto nivel nun catálogo deportivo que 4 décadas despois continúa apuntalando a programación desta televisión, a de todos os galegos.